Saúdos, que tal como están? Adeus de momento o soño do alcalde de municipalizar a Hora e o Guindastre. A agardada sentenza en torno á titularidade do servizo chegou onte e obriga o Concello a convocar de novo a mesa de adxudicación e darlle, se procede, o contrato a Doal. Trátase da empresa que quedou segunda no concurso de 2011 e na que se lle deu o servizo a Setex Aparqui, anulado despois xudicialmente. Tras un complexo proceso xudicial, o Concello terá que volver atrás no tempo e convocar de novo a mesa de contratación na que Setex Aparqui gañou o servizo da Hora e do Guindastre. Como lles contamos, unha sentenza anulou ese contrato no 2015 e, pese a iso, o goberno local prorrogoulle ata en 5 ocasións o servizo e iniciou a municipalización. Hai uns meses, a empresa que quedou segunda naquel concurso presentou un recurso que agora ven de gañar, dándolle dereito a tomar as rendas da Hora e do Guindastre. Ante esta situación, o alcalde non perde a esperanza de poder asumir a xestión directa do servizo no caso de que Doal non poida asumilo. A victoria, en este caso, para nos está en terlo intentado e non poñer en ningún momento en perigo o patrimonio municipal. Mais que non perder a esperanza, o que entendo que é un proceso terriblemente complexo, porque quero entender que Doal presentou recurso buscando unha indemnización que non ten, que agora se lle vai obrigar a prestar o servicio nas condicións do ano 2011 e tampouco sabemos se está en disposición. Por tanto, nós, de alguma maneira, o proceso de xestión directa non podemos desbotalo definitivamente. Martiño Noriega cree que o goberno local actuou de xeito escrupuloso en todo este asunto e busca os culpables na mesa de contratación que deu o servizo a Setex Aparqui no 2011. Eu creo que a hora de buscar culpables non teño ninguna dúbida que a oposición será o grupo de goberno, pero creo que eles tiñan que mirar quen estaba nesas mesas de contratación que son as impugnadas na sentencia. E eu creo que esa pregunta tamén a deberían facer eles a eles mesmos, non? Porque isto é un proceso de contratación que se inicia no final do bipartito e que se acaba resolvendo na anterior legislatura. E de aí deriva a primeira das sentencias e deriva este reconhecemento de dereitos. A mesa de contratación convocarase esta mesma semana. Alí saberemos se Doal pode facerse cargo do servizo. De ser así, terá o contrato da Hora e do Guindastre para os vindeiros 4 anos. De momento, o goberno non decidiu se recorre a sentenza. As reaccións da oposición non se fixeron esperar. Todos coinciden en sinalar a un culpable, Martiño Noriega, e que PP, PSOE e BNG fan a mesma diagnose. Esta era a crónica dunha morte anunciada. O PP cree que este ano e medio foi tempo perdido e acusa a Compostela Aberta de deixar morrer a xestión da Hora e do Guindastre. E máis, os populares dubidan de que o alcalde tivera ningunha intención de municipalizar o servizo e cualifican o proceso de paripé. La verdad es que nosotros nos preguntamos si el propósito de municipalizar no habrá sido un paripé. Siempre tuvimos esa sospecha, ¿no? Si realmente lo que el gobierno quería era fingir que municipalizaba a la espera de que una resolución judicial les liberase pues, de un proceso complejo y de un proceso dudoso. En todo caso, parece que el alcalde ahora va a tener pues, un argumento nuevo pues, para mantener o para desarrollar su relato victimista, ¿no? Es decir, yo quise municipalizar, pero las resistencias del sistema me lo impiden o un fallo judicial me lo impide. ¿Qué es lo que nosotros pedimos o qué es lo que nosotros esperamos ahora? Bueno, pues esperamos que de una vez por todas el gobierno actúe pues, conforme al interés general y no conforme a prejuicios, a delirios o a tácticas absurdas. Para o voceiro do PSOE agora remata a ópera bufa do señor alcalde, cualificando o proceso de municipalización de burla aos cidadáns. Neste senso, Paco Reyes, que pediu a convocatoria dun pleno extraordinario que anule o acordo inicial da municipalización, ten claro que isto era a crónica dunha morte anunciada. Isto é o resultado de cando as cousas pois, se fan cos pés e non ca cabeza. Esta é o resumo. Porque eu penso que hoxe en Santiago a ninguén lle sorprende o contido deste auto. Isto claramente era a crónica dunha morte anunciada. A crónica da morte do proceso de municipalización da Hora e do Guindastre anunciado. Todo o mundo sabía. O sabía incluso o alcalde e a Xunta de Goberno. O voceiro do BNG lamenta a resolución xudicial e lembra que o seu grupo estivo ano e medio advertindo ao goberno que isto ia ocorrer. Rubén Cela está convencido de que aquí só hai un culpable. Non se vai a remunicipalizar a Hora e o Guindastre en Santiago por culpa exclusiva do goberno de Compostela Aberta, pola súa cabezonería e pola súa forma de proceder absolutamente carente de rigor en aspectos que son tremendamente sensíveis e importantes, ¿no? E isto que demostra
pois, como nos temíamos, e como xa anunciamos tamén no propio pleno, que o pleno do outro día pois foi un absoluto paripé. Bueno, non xa o decíamos, non? Todos os grupos coincidiron en reclamar unha reunión urxente para ser informados polo miúdo da sentenza e os pasos que vai dar o goberno a partir de agora. A crónica de sucesos levanos á rúa Algalia de Arriba, onde a primeira hora da mañá levouse a cabo unha operación policial para desaloxar a antiga sede de Cantigas e Agarimos. O edificio, que levaba anos en mans dun colectivo chamado Escarnio e Madicer, foi tapiado tras algún enfrontamento entre os ocupas e os axentes da Policía Nacional. Compostela Aberta rexeitou o desaloxo. A Policía Nacional procedeu esta mañá a desaloxar por orde xudicial o local que antes acollía Cantigas e Agarimos no número 11 da Algalia de Arriba. O inmoble estaba ocupado por un colectivo chamado Escarnio e Maldicer, que tiveron algún enfrontamento cos axentes ao longo do operativo. Non entanto, non se rexistraron detencións, xa que no momento do operativo non había ninguén dentro. Dende o Concello non deron máis datos da operación, aínda que sí criticaron o que consideran como excesivo operativo de desaloxo. Xanduro asegurou, ademais, que nunca houbo problemas de convivencia co colectivo que ocupaba o inmoble. Non había problema de convivencia, non había problema de ruína, cualquier elemento parecido como pudo pasar en Rolands ou en alguno destes sitios, co cal o Concello non se poñen en contacto. Son cousas que se tramitan, o sea, son, digamos, litixios civís que se tramitan entre os propietarios e o xuíz, neste caso, e o Concello non ten nada que ver. Bueno, e estaría, a propia palabra ocupación, pois indica o que indica. Pero, insisto, non deron absolutamente ningún problema de convivencia e desde o punto de vista municipal non temos moito máis que dicir. Seguimos, o Concello vai executar unha reforma integral no pabillón do Colexio Apóstolo Santiago. Con 25 anos de antigüedade vai selle dar un lavado de cara exterior e interior cun orzamento de 300.000 euros. Trátase dunha das instalacións deportivas máis bellas da cidade na que nunca se actuou de xeito integral. Falamos do pabillón do Colexio Apóstolo Santiago, onde o Concello vai acometer unha ampla reforma nas vindeiras semanas. Nunha instalación como é este pabillón, que ten cerca de 25 anos e que obviamente sufre deterioros importantes, non? Como digo, temos a sorte de vivir nunha cidade con numerosas instalacións deportivas, pero a veces con necesidade de reparacións integrales como estas, non? Sobre todo nestes edificios que xa teñen moitos anos, non? E que pasan das meras necesidades de mantemento. A nivel exterior melloraranse os accesos, a iluminación e as cubertas e se crearán novos aseos para o público. No interior reformaranse os vestiarios, mudarase o saneamento e o mobiliario. O custe dos traballos ascende a 300.000 euros e durarán 4 meses. E o vindeiro luns, o Auditorio de Galicia acolle a primeira gala pola seguridade viaria. O acto pon fin ás actividades de concienciación postas en marcha pola Policía Local ao longo do curso, en a que participaron máis de 1.000 nenos de cuarto de primaria. Na gala, que acudirán 500 rapaces, entregaránse os diplomas de formación e os premios do concurso de debuxos. Achegámonos á sede de Down Compostela, onde mozos e mozas da asociación puideron desfrutar dun obradoiro de risoterapia xunto con membros do BBVA. Esta foi a maneira na que Down Galicia e a entidade bancaria presentaron a nova edición do seu programa de prácticas formativas Emprego con Apoio. Con este obradoiro de risoterapia, Down Galicia e o BBVA presentaban esta mañá a nova edición do seu programa de prácticas formativas Emprego con Apoio. Grazas a esta iniciativa, 14 mozos e mozas da asociación puideron adquirir unha experiencia laboral nas oficinas galegas da entidade bancaria, unha experiencia que poderán repetir durante este 2017 outros 16 participantes nesta nova edición. Estamos muy comprometidos con las sociedades donde trabajamos de cerca y estamos muy comprometidos con las personas que más lo necesitan. Y esta colaboración se enmarca en esta forma diferencial en la que nosotros entendemos el hacer banca. Estamos cerca de ellos intentando ayudarles a que creen oportunidades, participan con nosotros en nuestras oficinas. Trátase dunha experiencia que non só é positiva para os mozos con síndrome de Down, que se poden desenvolver no ámbito laboral, tamén o é para os empregados do BBVA. Ellos tienen capacidades diferentes,
pero que son muy valiosas en los entornos en los que nosotros trabajamos. Y eso hacen, se incorporan, están con nosotros, son uno más, aportan muchísima frescura. La verdad es que la experiencia, nosotros decimos que queremos ayudarles a que construyan su futuro, pero ellos nos ayudan a nosotros también e acaban sendo parte del nuestro. Dende o 2012, máis de 70 mozos e mozas beneficiáronse deste programa, promovido dende a Oficina de Voluntarios do BBVA, que pouco a pouco exténdese dende Galicia cara a outras comunidades como Castela e León. Sergi Arola, Pepe Vieira e Iago Pazos son os tres chefs de recoñecido prestixio que compartiron escenario hoxe ca nosa compañeira Ana Iglesias no Centro Integrado de Formación Profesional Compostela en Lamas de Abade. O obxectivo deste encontro foi achegar aos alumnos as claves do seu éxito empresarial. Tres dos mellores cociñeiros a nivel internacional reuníronse no Salón de Actos do Centro Integrado de Formación Profesional Compostela para falar sobre o éxito empresarial na restauración e a figura do chef emprendedor. Foi unha iniciativa que organizou o centro educativo con motivo do seu 50 aniversario, en a que lograron xuntar no escenario a Sergi Arola, Pepe Vieira e Iago Pazos. Sergi Arola, o primeiro cociñeiro en lograr 2 estrelas Michelin na mesma edición da guía, falou sobre marca persoal en restauración. Pepe Vieira, cunha estrela Michelin e 2 soles na guía Repsol, deu unha ponencia baixo o título Dos fogóns ao Estel, ese camiño infernal, os 7 motivos polos que non deberías montar un restaurante. Finalmente, Iago Pazos é un mozo emprendedor que deu as claves do seu éxito. Real Filarmonía de Galicia Solidaria é o nome do proxecto que pone en marcha a nosa orquestra con varias ONGs da cidade que loitan pola defensa da infancia. Así celebraránse varios concertos, cada un dedicado a unha destas entidades para dar a coñecer o seu labor. A orquesta en sí mesma é unha cousa moi bonita dentro da cultura, pero non pode quedar aí, porque parte do traballo da orquesta ten que ser chegar a todo tipo de público que podamos imaginar, dende nenos, adultos, xente que non ten vencello coa música así a priori, con calqueira que lle poda facer reaccionar. Así describía o director titular e artístico da Real Filarmonía de Galicia, Paul Daniel, a función principal da música e as orquestras. Precisamente por iso, pola súa facilidade para chegar a todo o mundo, varias ONGs galegas empregarán a música para difundir o seu labor. Será a través do proxecto Real Filarmonía de Galicia Solidaria, que se enmarca dentro do ciclo Descobre unha orquestra para ti, a túa. Dito proxecto ofrecerá varios concertos familiares da orquestra que darán a coñecer o labor de entidades como a Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva, Down Compostela, Autismo Galicia e Tierra de Hombres. Vai vencellar cada un destes concertos Descubre, ¿no?, a unha asociación ONG relacionada sempre cos nenos, coa infancia, quero dicir, é verdade que moitas deles traballan tamén con adultos, pero digamos que focalizan a súa actuación en temas de infancia. O primeiro destes concertos vaise celebrar este venres no Auditorio de Galicia a favor da Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. Dende a entidade agradecíanlle á Real Filarmonía o traballo de difusión que suporá este concerto. Para nuestra entidad, para nuestra asociación, esta colaboración con la Real Filarmonía de Galicia es una oportunidad magnífica para poder dar a conocer nuestros proyectos y estamos convencidos de que la música es un espejo, una plataforma única para poder llegar a mucha más gente y transmitir este mensaje de solidaridad y de esperanza que tenemos con las enfermedades raras y ultra raras, ¿no? Posteriormente, os concertos que se programen dentro deste ciclo dedicaránse a difundir o labor do resto de ONGs participantes. Na primavera ou verán do 2018 tense programado un concerto conxunto para recadar fondos para estas entidades. Imos rematando e facémolo ca predicción do tempo para os vindeiros días, unha información que nos facilita Meteo Galicia. Mañá mércores espéranse ceos que alternarán nubes e claros con bancos de néboas matinais e nubes de evolución que poderían deixar algún chubascuillado. As temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas ascenderán. O vento será frouxo, variable pola mañá e do norte pola tarde. Os xoves os ceos manteránse pouco anubrados, con intervalos de nubes altas en xeral agás no litoral, onde amenceremos con brétemas que se irán desfacendo co avance do día. As temperaturas van descender e o vento soprará frouxo de dirección variable pola mañá e do noroeste á tarde.
O venres agardan nos ceos anubrados nas primeiras horas no terzo norte, pero esas nubes tenderán a desaparecer, quedando nas horas centrais do día o ceo pouco anubrado ou despexado. As temperaturas non van ter cambios e os ventos soprarán moderados variables pola mañá e do norte pola tarde. Mañá mércores en Santiago teremos nubes altas pola mañá e cara a tarde os ceos quedarán despexados. As temperaturas máximas ascenderán ata os 25 graus e as mínimas van baixar ata os 15. O xoves amenceremos con ceos anubrados e pola tarde quedarán despexados. As temperaturas apenas terán cambios e o vento será feble do sudoeste. O venres despertaremos con ceos anubrados e cara a tarde irán desaparecendo as nubes. As temperaturas máximas baixarán ata os 23 graus e as mínimas ata os 11. O vento soprará moderado do norte. Temos moitas actividades que propoñerlles e que recompilamos cada día na nosa axenda cultural. Estas foron as noticias que marcaron a actualidade do martes. De seguido chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro. Hoxe recibe no noso plató o voceiro do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.